O Concello de Ribeira abona o pago aos beneficiarios das axudas do PEL Reactiva Ribeira, en total 281. Os beneficiarios destas axudas distribúense en tres grupos. Rematado o prazo de xustificación emitida a proposta de resolución definitiva, o Concello de Ribeira informa que esta semana se efectuou o bono de axudas para a reactivación económica e social de Ribeira, dotadas con 596.000 euros, cofinanciados pola Deputación e o Concello, co obxectivo de aportar liquidez a persoas autónomas e microempresas na procura de contrarrestar os efectos da COVID. Hai en total 281 beneficiarios distribuídos en tres grupos. Os que se viesen afectados polo peche en virtude do disposto pola orde que se declara o estado de alarma. Os que non se viesen afectados polo peche para a facturación no segundo trimestre fiscal do 2020 se vira reducida polo menos un 75% e aqueles que se viran na obriga de acollerse a un ERTE. Saben, o Concello de Ribeira, con motivo da pandemia, adquireu unha serie de compromisos. Dentro desos compromisos había unha línea de axudas inteiramente municipal, que xa en estes momentos está totalmente pois resolta. Había outra línea de axudas que basicamente iban para o consumo, desde material escolar, desde ordenadores, etcétera, etcétera, tamén, que tuvo un importante éxito. E o último, digamos, deses plans de axudas ao sector tiña que ver co Plan Reactiva Ribeira, co PEL, que tamén estaba financiado ou cofinanciado ca Diputación da Coruña, non? Ao cual lle agradecemos pois ese tipo de iniciativas que permitan que a través dos concellos incrementemos as axudas. Froito deso, pois cerca de 580.000 euros se puxeron a disposición de todos estes negocios de Ribeira. Ao final hubo máis de 280 solicitudes. En estes momentos, pois, creo que están xa finalizando o pago de todas elas. O Concello de Ribeira pode cambiar este ano de estrategia, segundo explicou o alcalde, e pon en marcha unha liña distinta de axudas que revirta directamente nas familias e o consumo. Evidentemente, de axudas que se van a facer a todas estas empresas que son importantes, pois que non se agotaran os créditos, non? Eso nos fai pensar que este ano pois pudéramos cambiar a estrategia. En estes momentos hai axudas por parte da Diputación, hai axudas por parte da Xunta, o Estado ni se le ve ni se le espera, e quizá o que ten que facer o Concello é directamente axudas ao consumo. Eso vai a facer que por vía directa se beneficien as familias as que llevamos a reintegrar gran parte dos seus impuestos, e por outra parte que se consumo ao ser en Ribeira pois vai a entrar directamente no beneficio dos negocios. Ese é o plan para este ano 21, e con respecto ao 20 pois é o que expoñía a través dos plans do Concello e deste PEL que conxunto a Diputación pois levamos adiante. A relación de beneficiarios e beneficiarias das axudas do PEL Reactiva pódese consultar na páxina web municipal ribeira.gal.